Sanxenxo volve situarse en cifras históricas de turismo. Coa mellora da situación sanitaria do mes de agosto, a vila recuperou a súa gran demanda e o fixo superando todas as expectativas. Sanxenxo pecha o mes cunha ocupación hoteleira dun 87%, 20 puntos máis que o ano pasado e moi próximo á cifra histórica do 91% do ano 2019. Significa o éxito e recoller os frutos de moitos anos de traballo ben feito. É dicir, o sector de Sanxenxo leva moitísimo tempo apostando pola calidade nos seus servicios e, polo tanto, desde o primeiro momento nos pusemos manos á obra para adaptar os nosos establecimentos á nova situación, aos novos protocolos. Tamén hai que dicir que se viveu unha situación, bueno, pues, ao final, xa traballar na hostelería nas temporadas altas ten o seu estrés, o seu traballo, e se eso añadimos a situación actual, pues, a xente con moito esforzo. Dende o CETS, sinalan que a clave deste éxito está no bo traballo e na seguridade do sector hoteleiro de Sanxenxo, na fidelidade dos clientes e na colaboración co Concello. Sobre todo, tratar ben o cliente, ter bons servicios, ter moi boa atención, dar unha sensación, unha realidade de Sanxenxo seguro por parte dos hosteleiros e dos hoteleiros do sector turístico en xeral, ao final, no sentido de que, bueno, supemos adaptarnos aos protocolos e á nova situación moi rapidamente, e, polo tanto, a xente percibe esa sensación de seguridade, de Sanxenxo seguro. Os meses de máis demanda xa pasaron, pero a campaña continúa para un sector hoteleiro que agarda manter as boas cifras no mes de setembro. Bueno, a partir da segunda quincena xa empezan os colexios, Sanxenxo é un destino mayoritariamente familiar, ainda que, bueno, veñen de todo tipo de clientes, ahora tamén parexas que non teñen xa fillos a cargos ou teñen os fillos maiores na universidade, pero de cara a esta primeira quincena manexamos uns datos de un 60% de ocupación, que ao final, bueno, vai depender un pouco tamén do tempo, da situación, pero esperamos mellorar o ano pasado e, polo tanto, poder traballar prácticamente hasta final de mes. A preocupación pro sector comeza a partir de outubro. A incerteza é máxima nos últimos meses do ano, especialmente debido á evolución da pandemia. Dende o sector desexan que a situación sanitaria non volva a empeorar e poder traballar ao final do ano. Tamén agardan recuperar a actividade co regreso dos grupos organizados.